Non é un sinónimo de serpe, cóbrega, serpente, parraguesa, bicha. Ai, ai, Como ai, andas ai. tú de serpes e de bichería? Parraguesa non teño nin idea. Becha e bicha pode ser, inda que me sonaría máis becha ca bicha. Bicha paréceme como moi calcada do castelán. Serpente tamén me parece calcadísimo do castelán. E cóbrega non me parece unha serpe en sí mesmo, senón igual é cobra, tipo, non che sei. Cóbrega diría que sí, e si é que non é porque non é, porque é unha raza de serpe. Cóbrega pasa ao filtro. Parraguesa que non me sona de nada, diría por descoñecemento, pero tamén sempre queda bonito poñer así unha rara e tal. Así que parraguesa, é que parraguesa parece tan rara que che diría en plan, pois esa voucha comprar, pero, estou entre parraguesa e serpente. Serpente parece moi castelán. Veña, descarto serpente. Seguro? Xa está, doulle pa diante. Debería cambiar. Vou confiar en parraguesa sin saber o que é en absoluto, que é a única palabra que non me sona. Espera, pero de entón nada. cuál estás marcando? Que non me quedou claro. Estou marcando serpente. Parraguesa non sei o que é. Que entre parraguesa e serpente estou nun 50%, non sei que dicir. Ah, veña, va, serpente, inda que falle, veña, inda que sea parraguesa, parraguesa sea outro bicho e sea un saltón que falle non sei que, non sei cuánto. Veña, marco serpente, non me baixo da burra, va. Non che digo eu, va, ves? Barbantesa, é que me sonaba outro bicho, iba a dicir saltón, pero non era saltón. Bicha e becha son sinónimos. É esa parraguesa barbantesa que é o que en castelán é a mantis religiosa.